13 dos 14 acusados por introducir 3.500 kilos de cocaína nas costas galegas en agosto do 2008 comezaron esta mañá a vista oral do seu xuízo. Unha cita onde puidemos escoitar como cada un dos letrados destes acusados solicitaban a nulidade das intervencións nas escoitas telefónicas alegando irregularidades ou falta de motivación. As cuestións previas son precisamente para establecer, conforme previsto na enjuiciamento criminal, as nulidades que se podan producir ou incluso, as cuestións de previo pronunciamento, como pode ser a causa xuzgada, pero neste caso non estamos falando disso, estamos falando de que se conculcaron dereitos fundamentais que entendemos que son o dereito á defensa, o dereito á liberdade das comunicacións telefónicas, o sea, a liberdade de comunicación entre as persoas, e que é o que poñemos de manifesto neste acto procesal, o sea, no primeiro día e como corresponde ao procedimento que estamos a seguir. O principal acusado e cabecilla da banda é Rafael Bugallo, coñecido como o Mulo. O Ministerio Fiscal sinálao como responsable da organización ao considerar que era el que negociaba directamente o transporte de cocaína cos grupos proveedores suramericanos. Cada un dos acusados enfróntase a penas que van entre os 15 e os 17 anos de prisión por delito contra a saúde pública e outro por pertencer a unha organización criminal. Mañá ás 10:15 da mañá reanudarase na sección segunda da Audiencia Provincial este xuízo coa declaración dos acusados.